Chámase Pola Miúda e vén de nacer en Chantada para loitar contra o machismo e a violencia contra as mulleres. Falamos dun novo colectivo que se presentará oficialmente e non casualmente este sábado 25 de novembro, o Día Internacional para a Eliminación da Violencia Machista. O máis importante de todo é que recolle un sentir real da rúa e das persoas que en Chantada uniron a súa intención de cambiar a sociedade neste eido. Isto é unha problemática que vende fai moitos anos. No grupo de amizade ves comentándolo, ves indignándote, enfadándote. Xa cando te fas nai estás vendo que están absorbendo os pequenos, cabréate aínda máis. A través dunha amiga coñeceu outro colectivo de xente máis xove que tamén está moi implicada no tema e decidimos xuntarnos e formar unha asociación porque creemos que é necesario nesta localidade, na comarca, bueno, a nivel mundial, pero bueno, empezar polo de abaixo. Podemos definila como unha asociación feminista? Sí, aínda que a palabra feminista asuste, porque o feminismo está moi mal entendido, tómase como machismo, pero ao revés, para nada, o único que busca o feminismo é a igualdade. Sí, somos feministas, queremos a igualdade e o noso obxectivo é deixar de existir. Que o día de mañá non teña que haber ningunha asociación feminista porque realmente exista esa igualdade entre homens e mulleres. As accións que queren levar a cabo estarían dirixidas en xeral a toda a cidadanía, xa que mudar o aprendido e reflexionar sobre a desigualdade interiorizada debe ser cousa de todos. A educación a necesitamos todos neste tema, dende pequenos a maiores. A educación nos institutos e nos colexios é moi importante, son os máis sensibles, os que se empezamos deles chegaremos a moito. Pero a través de actividades culturais, deportivas, charlas informativas, pretendemos chegar a toda a sociedade. Os maiores tamén. Isto, bueno, ven a suplir, non sei se esa é a palabra, ou mellor, unha función máis institucional ou credes que é simplemente un complemento necesario, non? Non suplir para nada. Pensamos que debemos de colaborar todos, que isto é un traballo conxunto, nos queremos fomentalo porque pensamos que non se fai o suficiente, queremos aportar ideas e, pedimos a colaboración de todo o mundo. Moitas veces deses micromachismos, daste conta e cando queres reaccionar, dis, pero que pena, telo tan absorbido, velo de feito tan normal cando actúas así. Van empezar por un acto na rúa Leonardo Rodríguez, a peatonal, este sábado a partir das 12:30 da mañá para conmemorar precisamente esta efeméride. Anúnciase con este cartaz de María Tomé. É un acto que empezará ca lectura dun manifiesto, despois teremos a actuación das pandeireteiras, interpretarán algunhas cancións, imos ter informacións, uns pequenos folletos informativos presentándonos, porque esta asociación ten 2 días, como xesto simbólico, en colaboración co outra asociación ecoloxista que acaba de nacer tamén, imos plantar un árbore en un zapato por cada muller e cada neno asesinados este ano por violencia de xénero. Despois intentaremos abarcar moitas actividades de charlas, actividades de lecer, talleres. Dende a asociación queren traballar precisamente dende esas pequenas violencias e micromachismos que están arraigados na nosa sociedade, xa que concordan que a violencia física é a manifestación máis grave dunha percepción social de desigualdade case normalizada. Queremos traballar todo o que hai detrás e que non se chegue a ese momento da agresión física. Queremos buscar sitios seguros, outro tema que está traballando a Marcha de Mulleres, nos parece interesante, a búsqueda de establecementos onde poda unha muller nun momento que se senta violentada de calqueira maneira poder acudir, que estén informados de como actuar con ela, porque
moitas veces encontraste diante dunha situación de violencia e non sabes como actuar. É o que queremos, que todo o mundo sepa como actuar ante esas situacións e que as mulleres sepan onde ir e se podan ver seguras. Supoño que é un colectivo aberto e todas as persoas que queiran sumarse e participar activamente pois non teñen máis que falar con vos ou non sei se queredes dar algún teléfono. Faltaría máis, aberto a quen queira vir, homes e mulleres. Homes temos algúns, benvidos todos os que queiran, a través do Facebook, o Twitter, se non falar con calquera de nós, encantados de recibilos. A educación ten que ser para todos. Para todos. Eu penso que para todos, homes e mulleres.